Bos días a todos e todas. Hoxe vamos a presentar o que é así como aí atrás presentamos o Festival de Cine con todas as películas que iban a estar, que se iban a proxectar, pois hoxe vamos a presentar o que é a Zombie War, que é o pistoletazo de salida este ano para todo o Festival de Cine de Terror, non? Acompáñanme, bueno, Pedro e Fernando de Produccións Trípode, por un lado Carlos da Academia Son do Dance e Martina de Sinaxo Absolute, que van a participar este ano tamén activamente nas actividades. Neste segundo festival de Panic, de cine de terror, pois vamos a dar o pistoletazo de salida este venres, día 11 de xaneiro, ás 6:30, con coa Zombie Wall que vai a discurrir polas rúas da Estrada hasta chegar á Praza do Concello, non? Un pouco o programa que se vai a levar a cabo, pois vai a ser ás 4:30 da tarde na Plaza da Feira. Vanse empezar a congregar a xente que quere participar. Ali vamos a ter dúas maquilladoras que van a facilitar a caracterización de todos a xente que quera acompañar na caravana. E ás 6:30 da tarde vamos a proceder á salida desde o campo da feira, subindo por a calle Calvo Sotelo, baixaremos por a Serafín Pazo e chegaremos hasta aquí a Plaza do Concello, donde a esa hora empezarán os flash mobs, que neste caso as coreografías foron creadas por a Academia de Baile Son do Dance e Sinaxo Absolute, dai a súa participación activa neste festival do día 11. Ás 8:30 darase a coñecer o premiado do concurso de caracterización, mismo aquí dentro do Concello, e con posterioridade pois procederemos a tomar un chocolate, porque neste tempo creo que ao mellor a climatoloxía non nos acompaña de todo, onde que visto isto creo que dá tregua na chuvia, entonces hai que aproveitalo. Bueno, pois isto é o pistoletazo de salida do Panic, non? Despois, ás 12 da noite, proyectarase a primeira película do festival, que neste caso son Lobos de Arga, que vai a estar un pouco presentada por un dos protagonistas da mesma, Manuel Manquiña, actor sobradamente conocido, que vai a acompañarnos nesta partida do festival. E, como xa habíamos comentado no seu día, pois teremos as películas Possession, Carrie e Sinister. Todas as películas proyectaránse nos minicines Central. A entrada será de balde, serán os 4 a partir deste venres, 3 venres máis seguidos ás 12 da noite no minicines a Central. E eu creo que vai a ser unha actividade con moito éxito como ano pasado, e invitar a todos, tanto rapaces, rapazas, mozos, mozas e adultos a disfrutar destas películas. Pola miña parte nada máis, animar a todos a participar na Zombie World e despois de disfrutar das películas. Dolle paso a Martina, se queres comentar algo. Nosotros preparamos una coreografía, irán como aproximadamente 80 personas por parte del Gimnasio Absolute, aproximadamente. Nosotros le hemos enseñado la coreografía a todos los niños, a los 3 grupos de niños de Funky, del Gimnasio Absolute. Lo que no sabemos es si van a asistir todos. Todos se mostraron participativos y dispuestos a ir. Vamos a usar una canción de Marilyn Manson, es una versión de Depeche Mode. Se llama Personal Jesus y elegimos esa versión de Marilyn Manson porque, bueno, creímos que era más tétrico y más adaptado a lo que es la temática del evento. Y sin más, creo. Personal Jesus, de Marilyn Manson. Tampoco elegimos la más tétrica porque
tela, había de todo ahí, pero... Sin pasarte, ¿no? Pero sí, algo así, bueno, y algo diferente a lo que hacen nuestros compañeros de Sondo Dance también para cambiar un poco lo que es la banda sonora, ¿no? Ellos hacen algo más pop y nosotros, bueno, pues elegimos un poco más cañero para que hubiera de todo y para que hubiera de todos los estilos. Nosotros enseñamos la misma coreografía a los 3 grupos o a los 4 grupos y, bueno, en principio todos se mostraron muy participativos y muy dispuestos a ir. Después, claro, los pequeñitos, yo que sé, también dependen de los papás. Y los mayores, pues esa elección ya de ellos, pero la mayoría encantados. Los papás que se disfracen y que vengan también. También. De eso se trata. Es muy sencilla, es para que todo el mundo se la aprenda y para que todo el mundo pueda participar y bailar. Es muy fácil. Bueno, pois nós tamén, igual que eles, tamén enseñamos a coreografía a todos os rapaces. Nós preparamos o thriller de Michael Jackson, cando contactaron con nós foi xa temática zombie, foi o primeiro que se nos ocorreu. E tamén, pois, irán, o sea, sobre 60, 70 rapaces son os que se aprenderon a coreografía. Claro, tampouco sabemos se van a acudir todos, pero en principio sí que hai moitas ganas de facelo, incluso pois xente, porque enseñamos desde os rapaces pequenos, desde que teñen 5 anos hasta os máis maiores, os que están os grupos así un pouco máis avanzados, pero bueno, teño a xente que ven as clases de Zumba, isto tamén lles enseñei, e bueno, hai algunhas así máis maiores que tamén, como non traballan pola tarde, que tamén se iban a animar. E bueno, a coreografía o que fixemos foi coller o thriller e acortalo un pouco, non dura os 6 minutos que dura a canción, sino dura aproximadamente 4 minutos, e collemos os pasos que foran así máis sinxelos e que foran fáciles de aprender. Despois tamén se nos ocurreu que como queríamos que a participación fora a maior posible, pois collemos e subimos o vídeo a YouTube, e pódese ver ali a coreografía completa e incluso explicada paso a paso todas as figuras, non? E bueno, tamén quedamos con eles, eles enseñáronos a súa coreografía, nos bueno, tamén van a aprender a nós, e así pois podelo facelo todos en conxunto. Canto máis seamos, supoño que tamén máis bonito quedará, non?